Os animais que coñecemos. As persoas tenemos arredor a outros seres vivos que conviven con nosotros e son os animais e as plantas. Por o que fa aos animais, de seguras que coñeces unha ripa que son prou esferents entre sí, e prou que sabrás decir cuáles son esas esferencias que tienen, o puesto en que viven, o suyo pelello, a suya traza de alentar, a suya traza de movesen, etc. Vía moitas trazas de clasificar os animais. Por exemplo, podemos esferenciar entre os animais que gozan vivir con nosotros, en casa ou en granchas, que son os animais domésticos, e os que gozan estar no suyo paisaxe natural sin as persoas, os animais furos. D'altra man, podemos esferenciar aos animais según desde dos son naixius. Asinas, os que naixen da fonsera de su mai se claman vivíparos e os que son naixius de huevos se claman ovíparos. Antiparti, tamén podemos esferencialos según tengan ou non os arallos. Os vertebrados sí que en tienen e os invertebrados non tienen. Pero podemos ir d'illa. Por exemplo, has de saber que dentro dos animais vertebrados puedes trobar aos tetadós, ás aus, aos peixes, aos reptils e aos anfibios. Sabrías decir uno de cada mena?